O obxecto desta rolda de prensa, como decía, novamente volver a falar dunha iniciativa que xa presentamos públicamente fai varias semanas en relación cos recortes salariais retributivos aos empregados e ás empregadas públicos. Pasaron xa varias semanas, polo tanto, cómpre facer tamén unha valoración e unha reflexión dar resposta que tivo por parte da cidadanía esta iniciativa. E a verdade é que a resposta, en este caso tamén a valoración que facemos desde o BNG, non pode ser máis satisfactoria. Como decía, son tamén alcalde dun concello e desde o primer momento que esta iniciativa foi recollida nos medios de comunicación, só foron felicitacións, sobre todo porque a cidadanía está xa cansa, está farta, en este caso, das políticas que nos están levando ao desastre. O BNG anunciou públicamente que se planta, que quere plantarlle cara a esta política desastrosa e que vai a facer e o está facendo poñendo sobre a mesa iniciativas e propostas concretas que sexan útiles e eficaces para combatir a actual situación. Como decimos nós, outra realidade é posible, pero son necesarias outras políticas, son necesarios outros políticos que estén dispostos a cambiála. E vou apuntar algúns datos que creo que son importantes tamén, que falan da importancia que ten tamén para o conxunto da economía os empregados e empregadas públicas que hai na Galiza. Segundo o Ministerio de Administracións Públicas, en Galiza temos 159.000 efectivos como persoal laboral fixo. Dos mesmos, aproximadamente 31.000, son da Administración do Estado. E aí incluímos a militares e forzas de seguridade. 91.000 pertencen á Administración da Xunta de Galiza. Case 70.000 están vinculados a servicios básicos, e 32.000 ao ensino e 38.000 a sanidade. Dese 70.000, 32.000 ao ensino, 38.000 a sanidade. Case 4.000 as universidades e 33.000 as corporacións locais, que inclúe tanto as diputacións provinciais como os concellos. O INE, o Instituto Nacional de Estatística, amplía a cifras globais na enquisa de poboación activa ao incluir tamén ao persoal temporal, que todo, hai que decirlo, son os que están nas condicións laborais máis precarias. E contabiliza, en este caso, en total, entre uns e outros, a 201.000 empregados públicos, como digo, entre fixos e temporais. Segundo este dato do INE, o persoal do sector público en Galiza representa o 22% de todos os traballadores asalariados. É unha cifra semellante, en este caso, tamén a media estatal, onde hai comunidades autónomas que superan o 25%, claramente, como son os casos de Extremadura, Andalucía ou as dúas Castelas, e outras que están entre o 15% e o 18%, como son os casos de Cataluña, Valencia, Baleares e Navarra. A vista destes datos, creemos importante destacar que o que supón de facto a supresión da paga extra para os empregados e empregadas públicas, que afecta a unha quinta parte, nada máis e nada menos, como digo, dos asalariados totais que temos en Galiza. Por lo tanto, esta decisión tería un impacto moi forte, sobre todo no consumo, que incluso unha parte dos mesmos, case o 21%, polo tanto, máis de 42.000 empregados públicos teñen carácter de temporais. Co que estando, como decía antes, nunha situación tan precaria, lóxicamente, van a ser os primeiros en retraer o consumo. Si neste momento o consumo caeu en picado, estamos convencidos que a partir de aquí o consumo seguirá caindo e, sobre todo, nestes traballadores, nestes asalariados que están nas condicións máis precarias. Que a maior parte deste persoal
sobre todo na Xunta e nos concellos, está vinculado a servizos básicos, servizos sociais básicos, co que incluso, insusto, perdón, que cando están a facer un esforzo suplementario para manter os servizos con menos recursos, e sei do que falo, como decía, porque son alcalde, e sei o que gana un traballador e unha traballadora públicos que, por desgraza, para eles e para elas, na maioría dos casos, son salarios moi baixos, e que, ademais, nos últimos anos, miraron mermado o seu poder adquisitivo polas sucesivas decisións que se foron tomando tamén ao longo dos anos. Como digo, a maioría dos casos son de traballadores que teñen salarios moi baixos e para nada son traballadores privilexiados. Esta rebaixa, unida á liberalización comercial tamén anunciada por parte do Goberno e aprobada a través do Real Decreto tamén do Goberno de Rajoy, pon en perigo a todo o sector comercial, especialmente importante, relevante, nas vilas e nas cidades do noso país. Xa se ten tamén pronunciado públicamente a Federación Galega do Comercio, que xa advertiu da destrución masiva de emprego que pode e xa está a provocar pola situación cada vez máis angustiosa, de maior crise que padece o propio sector. Posiblemente, estemos falando de que no orde de 6.000 establecementos comerciais leven pechados no que vai de ano. Estemos roldando esa cifra, algo tremendamente demoledor. Por lo tanto, no Benega estamos absolutamente convencidos e decididos a seguir mantendo, e non só mantendo, senón seguir reafirmándonos en que frente a todas estas medidas dos gobernos do Partido Popular, que son, como decía tamén antes, tremendamente negativas para o conxunto da economía galega, é necesario que haxa unha reacción. E o BNG, como sempre, está disposto en este caso a ser a vanguarda, a ser en este caso tamén o referente da sociedade para conseguir frenar todas esas medidas. E o facemos desde o realismo, que supón tamén ser capaz de poñer sobre a mesa unha alternativa absolutamente legal, que ademais xa está sendo acordada por parte dos plenos dos concellos e que no futuro inmediato, unha vez que, lóxicamente, corresponda tamén no mes de decembro compensar esa perda de poder adquisitivo, que poidamos comprobar todas, que esta iniciativa do BNG é unha iniciativa absolutamente legal, como decía. E remato tamén con algo que me parece moi importante, porque no fondo o que subyace en todo este debate público e o que está en xogo realmente con todas estas decisións do Goberno é a dignidade das persoas, a autoestima. E hai un par de frases que a mí particularmente me gustan moito polo que significan e polo que representan. Unha cita é de Eduardo Chillida, que nos di que un home ten que ter sempre o nivel da dignidade por riba do nivel do medo. E outra de Gandhi, que nos di que en canto alguén comprende que obedecer leis insustas é contrario á súa dignidade, ningunha tiranía pode dominarlo. Digo isto porque creo que, a pesar de que a situación neste momento é sumamente difícil, complicada, estou convencido de que a sociedade dará cumprida resposta, que a reacción da sociedade será o suficientemente contundente e rotunda para que, despois deste tempo, neste momento de confusión, se poida abrir unha nova etapa que estará caracterizada pola solidaridade e pola xustiza e igualdade social.